como andamos? Ei! Ai, Dios mío, que te acabo de ver aí medio que estabas a puntiño de sentarte. Xa chegache, tranquilo. O Estache Bo está a piques de empezar cunha receita espectacular. Así que, acouga, respira, non pasa nada. O que sí, é que imos comer moi rico hoxe tamén, como que non? Imos comer porque non é a hora de cenar, senón tamén valía para cenar. Imos facer un arrociño meloso, cunhas iba a decir patacas, cunhas aliñas, ben aliñadas, unhas as de polo aliñadas, perfectamente mariñadas, cunha cousa bonita que vamos meter, un pouquiño de vinagre, esas cousas que facemos que contrapunten nese sabor, pero sobre todo despois facer con este caldo un arrociño meloso cos seus trucos de sempre. Ao final, bueno, cousas de toda a vida, unhas as mariñadas que podemos comer en calquer momento fritidas e tal, pois vamos a metelas nun arroz e ver como tamén podemos xogar con todo o que queiramos na cociña. E para iso, hoxe, temos por aquí un chisquiño de viño branco, temos as as de polo, temos comiño, pemento en pó e cúrcuma. Para facer un pequeno rustrido que este ben sequiño, allo, cebola, neste caso morada, tomates, por suposto, un caldiño, neste caso de polo, de verduras, podería ser tamén, ou auga, e o noso protagonista doxe, o arroz. Aliñás, vai a trabalenguas. Que tal, Lidia? Moi bons días. Bos días, Iván. Que tal, como estás? Bueno, aquí estamos un pouco así collidas. Estás un pouco collida do nariz, Apetéceme, sabes o qué? Que? Mantiña, sofá... Vale. Teño un plan Despois perfecto. do Estache Bo. Xa sei. Mantiña, sofá, xa no Estache Bo, poderes estar aí mirando, verdad? Hoxe cambia as tornas. E sobre todo, como non temos... Vou facer un arrociño que che vai quitar todas as historias. A ver. Xa verás. Vamos deixando un pouco de caldo hoxe logo, vale? Para que teñas así un pouco tamén para mollar. Non te preocupes. O máis importante de hoxe que imos facer un arroz meloso, pero con unhas as que vamos a mariñar primeiramente. Por lo tanto, o primeiro que imos facer é iso. Cando falamos das mariñadas, Lidia, xente na casa, o máis importante é saber que estamos a meter un pouco máis de sabor a unha carne, non? Unha carne que pode ser máis ou menos insípida, depende tamén despois se vai cocer, se vai rustrir ou calquer cousa, pero sí que me parece importante que antes as mariñadas moitas veces iban con bastante vinagre e compañía, non un escabeche, mariñada para que se conservara tamén máis tempo, perdurar a ese sabor, que non collera sabores raros, vale? Pero nós neste caso vamos a facer unha cousa para darlle un punto diferente ao noso arroz. Sí que é certo que cando facemos unha mariñada non ten moito sentido facela e cociñala xa, porque é como sería simplemente un adobo, non sería unha mariñada. Claro, justamente era a dúda que che ia preguntar. A diferencia entre adobo e mariñada é o tempo. É o tempo, vale. É o tempo, basicamente é o tempo. Unha mariñada requere que quede aí pois 4, 5, 6 horas ou toda a noite, anterior, ¿no? Que é moito mellor, que cando máis colle, depende tamén do cacho de carne, de peixe que lle botes, canto máis grande, máis pequeno. Cuidado cos ácidos, cuidado co vinagre, porque cociña, vale, se pos moito tal, xa vai cociñando en un peixe, un ceviche, cun pouco de limón, xa se cociña. Con vinagre tamén valería. Por lo tanto, nese caso, cando estamos na casa pensando tal, cuidado non enchoupar con demasiado vinagre e despois que para un arroz sería demasiado invasivo. Eu creo que non queda moi aló. Pero o que vou coller eu por aquí é un cunquiño grande. Imos facer o seguinte, coller esas aliñas, metelas todas aquí, facer un exemplo de mariñado, pero eu teño, como a case sempre, esta maxia da televisión que temos un pouco xa feito. Eu traballo todos os días e onte xa fixe unha mariñada para que nos, pois, viramos un pouco como é a historia, vale? Para ir bulindo un pouco. Vou sacar tamén isto xa para despois corretear. Mira, aquí, comiño, vale? Pemento en pó. Se me pelas un allo, eres unha auténtica maravilla, que se xa vai vir para aquí tamén, vale? E temos un pouquichiño de vinagre, mirade, por aquí, que sempre o teño tal, algo de pementa, para que vexades como vai a historia, sal e un chisco de aceite. Con isto é imposible fallar unha mariñada, é imposible. O allo, ímolo cortar un pouco machuco, podemos relalo, o que queiramos, vale? Dame un pouco igual, eso sí, sal, pa dentro, mirade. Como a case sempre, un pouquichiño de sal non nos pasamos. Despois imos seguir punteando. Non facemos a de presas de sal agora, porque hai un caldo con sabor, hai moitísimas cousas, vale? Temos por aquí ese comiño. Coidado co comiño. Dicímolo moitas veces, pero hai xente nova e outra xente que é dura e non tal. O comiño é moi invasivo tamén nese sabor. Entonces, se che gusta moito, podes meterlo, claro. A ti encanta, pero tampouco queres que se pasou a comiño, non? Vale, exactamente. Non, a mí encanta o comiño, pero sei que se me paso con media culleradiña de máis, xa estou máis arriba de comiño do que me gustaría, vale? Un pouquichiño dese pemento tamén, vale? Como vos falaba, aí, veña.
perfecto, que podría ir no rustrido perfectamente, pero neste caso xa vai a acompañarme nese sabor, vale? Aquí, chisco de pementa, mirade. Mariñar é a cousa máis sinxela do mundo. Adobar o que queirades, ti chamo o que queiras, pero, sobre todo, pensar que estas aliñas van cambiar totalmente a nivel organoléptico e a nivel tamén que a mariñada non só dá sabor, pensade isto que vou dicir, senón que tamén abranda as fibras da proteína e tamén esa carne, se fose máis dura, neste caso nunha aliña non é moi necesario, vale? Pero, tal, sí que é certo que as aliñas, pouquichiño o vinagre, que as aliñas teñen esa cousa de que hai, sendo unha carne super rezumenta, con moita graxa, con moita historia coláxeno e tal, e que saben soas por sí e tal, hai moitísimas mariñadas para esa barbacoa chili, hot pepper, non sei que, con lima, tal, moitísimas. En Estados Unidos hai como, non sei, 700 receitas de como facer aliñas. E, ademais, os típicos rustidos que lle fan como para que queden máis crocantes, en plan, xa a pel, ten bastante grasiña, xa se pode facer crocante, e ainda lle botan rollos por riba. E a min gústame. E a cúrcuma vai despois? A cúrcuma vou meter no sofrito, para que vexamos o porqué hoxe da cúrcuma. Está ben que como digas, que podemos olvidar perfectamente, pero moitas veces non empregamos azafrán. Sí. Pois hoxe vamos a empregar cúrcuma. Ten un sabor, dalle un sabor, ademais non só a cor. Bueno, pero o azafrán, o de verdad, tamén ten sabor, eh? Sí. Ollo, cuidado con eso, tamén ten sabor, porque moitas veces pensamos que tal, o azafrán non é colorante, tal que non o empregamos aquí prácticamente nunca, o colorante alimenticio, pero sí que é certo que o azafrán sí que me vale. Mira, isto, directamente, hoxe, así, metemos esta historia desta... Sabes onde me gusta a min a cúrcuma? Donde? No café. Que hai moita xente. O golden late. Esa historia que tal, sí, no café, no leite, a máis de dar unha cor así interesante tamén vale. Vamos a empezar a aquecer un pouco a nosa historia e tomas o café con cúrcuma, con leite ou sen leite? Sin leite, pero tomo só, pero ten unha mistura de especias, non só ten cúrcuma, ten clavo, ten... Vale, pero falo ti. Non, vale, cómpralo. A mestura, sí. Vale, compras unha mestura e botas o café só. É para o café, sí, co café só, sí. Bueno, eu tiña unha compañeira, tiña, agora xa non é compañeira, pero amiga, Luna chamase. Tomaba sempre tamén e metíache xenxibre. A historia. É un pouco de chile, tal, pero tomaba con leite. Sí. Chile o café? Sí, pero con picante, o sea, con picante, Dios mío, con leite. Era leite, normalmente vegetal, era café, e despois unha mestura que levaba xenxibre, que levaba chile e tal, e que levaba tamén cúrcuma, sí, 100%. Flipaba eu tamén, e dixen, no, habrá que probala, a min gustame o chile. E non te creas que me gustaba moito. E gustame o café, non sei a mestura. Non te creas que pensaba moito. A mí non me... Mira que son de comer de todo, pois non me atraía moito a historia esa. Vale, mirade, aquí... Facemos o seguinte, coller un pouco de papel xa para dentro dun anaquiño, vou deixar aquí listo, e remexer mariñada feita, vale, o que falamos sempre. Mira, moitas veces falamos nunha maia como se fai, como adoban a xente o raxo de cocho. Así tamén valería, vale. É un adobo tipiquísimo, co comiño, podería botar outro tipo de cousas, noz moscada, podería vir aquí a cúrcuma, o que queirades. O tema é, mirade a cor que colle directamente con ese chisquiño de aceite, e o truco, como sempre vos digo, un pouco de sal, pementa, como sempre vos digo, agora é o repouso. Nin máis, nin menos, por todo, sabor, textura, absolutamente todo. Veña, nós, está acceso ese lume? Porque pareceme que non, ti que? A ver, que non quere cociñar onde está chebo? Veña, perfecto, temos eso aí. Eu sinto que estas mariñadas estánse perdendo porque como cociñamos cas presas sempre imos improvisando no momento, cociñando no momento. Pois mira... Igual que está baixando o consumo de legumes, tamén polo mesmo motivo, penso que dá a sensación de que as mariñadas é algo que se está perdendo por iso. Nas casas, digo. Nas casas pode ser. De feito, non sei se te das conta, ahora vas ao posto, nos mercados e tal, e xa empeza a ver, incluso nas carnicerías de toda a vida, xa empeza a ver que é unha cousa que sempre a mí me flipa, comida aliñada xa. O sea, ti ves bandexas no súper e tal. Antes non había, e agora, por qué? Vamos a coller un pouco contra... Porque as aliñas esas, por exemplo, cando se están pasando, non pasando, pero cando eran un par de días e non as venderon, se metes un aliño, tiran 3 ou 4 días máis. Tamén. Ti crees? Sí, na casa, bueno, sí, eu creo. Eu sei. 100%. Ti pillas uns aliñas, tal, e ibas a vender, non vendiches, quitas das bandexas as frescas, metras nunha mariñada e non ten mal ningún, pero non as copas. Bueno, 100% logo. Vale, isto, un segundiño, que vou coller rapidamente e vou para aquí, xa veredes, xa lisqueo, e xa volvo
con ese cambio, con esa liña, nos aquí como comemos sempre ben e maravilloso, e temos a nosa historia. Vale, fora. Si era comiño dende aquí. Home, porque o comiño é comiño. Xa dixemos fai un momento, o comiño mete medo. Vamos a por isto. Mirade, xa nunca máis saen daqui. Importante, podes saltar un pouquiño, ten cuidado ti, e sobre todo agora, que tamén o lume forte, pero sen pasarnos. Sí ou qué? Mira, esta ibanteira, non pasa nada. Aí che vai. Estaba dormindo eu cando fixen, porque ibanteira esa... Tararirari, tarari, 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 tarari. Veña que lavo as maus, e aí empezamos a fritir rapidamente as nosas aliñas de pó. Mentras, o que imos facer é coller esa verdura. Colle unha cebola, é máis que suficiente, Unha ceboliña, vale? Esa mesma. E vaisme coller os tomates, porque os tomates é moi cousa túa. E así contasme algún couto mentras relas un anaquiño. Xa teño preparado. Toma, douche todo eu, non te preocupes. Eso é. Collemos isto por aquí. Queres que rele os dous? Sí, vou coller os dous. O tomate é unha cousa, normalmente, a miña proporción, para que vexamos un pouco como xogamos, a miña proporción é de unha cebola por 2 tomates. Un 2. Se collo 2 cebolas, para esta cantidade, que son 300 gramos de arroz, váleme perfectamente. Pero sí, con 2 tomatiños, ímonos secar. E despois o que falamos moitas veces, podemos empregar outro tipo de tomate, va? O sea, non me importaría en absoluto. Toma, eu fago un corte, deixo xa aí. Mira, eu quería che preguntar hoxe se sabes o que é o estigma de peso. Non. Non? A ver, o estigma de peso. Non teño ni idea, contame. E se che digo gordofobia, soeche máis? Sí, claro, sí, eso entendería. Sí, e de feito, molesta, me gusta que toques o tema, sí, porque me parece que estamos un pouco dando unha volta un pouco rara nesta sociedade con esa historia. Sí, gordofobia, pero... Na rúa adoitase utilizar a expresión gordofobia. A mí non me gusta moito a expresión gordofobia porque moita xente non se identifica con esa palabra, porque parece que fobia, que como se tiveramos un medo a xente que ten non corpos máis gordos, pero non quere dicir eso. Non. No ámbito científico utilízase máis nos estudos a expresión estigma de peso e fala de crenzas, prexuizos que temos, conscientes ou non teñen por que ser conscientes, con respecto ás persoas que teñen corpos máis gordos. Do estilo de, dar por feito que se alimentan a base de doces, que se dan atracóns, que son persoas sedentarias, que non se preocupan pola súa saúde... Facer de médico antes de ser médico, verdad? Si ou non? E presumir que xa sabes como é esa persoa en base ao que ves. Sí, que non, é que prexuicios. Prexuizos. Sí. Que moitas veces non son conscientes ni son feitos con mala intención. Ollo, eu non estou falando deso, pero hai xente que tamén. Sí. E hai xente que tamén. Vale. E hai xente que tamén. Que está Lidia, que Lidia sempre ten ese rollo que é boa persoa. Eu sou un pouco máis malo. Hai xente que tamén. Que é verdad que hai xente que pode ser, pois, a mítica abuela, vale? Vou meter, que estás estando moi gordiña, pode ser que estarás comendo moitas magdalenas. Pode ser, aí non vai con... Pero outra xente, que tamén hai, anda facendo de médico. De médico fan os médicos, de cociñeiros os cociñeiros, de nutricionistas os nutricionistas. E así xogamos no mundo, ou debería ser así. Conta, sí. Pero ollo que no eido sanitario tamén existe estima de peso. De feito, é un dos grandes problemas que temos en atención sanitaria, en persoas con certos tipos de corporalidades. É dicir, estas crenzas, o persoal sanitario non está exento de ter estes sesgos. Home, sí, son persoas, evidentemente. Hai nos bons e malos, por suposto. E como impacta isto non só na saúde mental, senón na relación que ten cos trastornos alimentarios, non? Porque ao final, se eu cada vez que vou ao médico, eu que sei, a mirar un oído, saio con unha dieta. Tal cual, vale. Isto pasa. Eso pasa. Ou, por exemplo, doeme o xeonllo, vou ao traumatólogo e dime, eso é do peso, sin facer ninguna proba. Que se eu vou con un corpo delgado, o mellor, sí, non pensaría neso, por exemplo. Ou ata que non adelgaces non volvas. Non, estas cousas pasan porque ti estás na consulta e escoítalas. E non só por iso, hai estudos feitos que falan un pouco de que isto é algo estrutural, non algo dunha persoa en concreto que ten, non, mala baba. Sí, entendo que dis, pero escoita, eso por que? Dincho na consulta ou que? Dime na consulta todos os días. Isto todos os días. Flipo. Mira, outro día dixéronme unha rapaza que foi a endocrino porque tiña un trastorno da conduta alimentaria. Sí.
e tiña tamén gañara moito peso, porque, ollo, os trastornos alimentarios non están en corpos delgados só. É dicir, o trastorno por atracón normalmente cursa con corpos xente máis delgadiña de gordos. todo, sí, e ten un trastorno alimentario exactamente igual, por suposto. Claro, e dixéronlle que tiña 14 ou 15 anos, dixéronlle, como sigas así con 30 non te levanta ninguna grúa, endocrino, o que ia a pedir axuda e tiña un trastorno alimentario. Bueno, igual es endocrino. Deixa aquí un segundo que iso é, perfecto. Quer dicir, non estou, eu son sanitaria tamén, inclúme, nutricionistas tamén temos moito estigma de peso. É importante traballar todos estes sesgos que temos porque lonxe de axudar, todo o contrario, estigmatiza a xente, de repente, pois empeza a ter máis vergoña, no, polo seu corpo, deixa de ir ao médico porque xa sabe o que vai escoitar. Vai ao médico cando xa é moi tarde. Isto pasa moitísimo. E cando igual, sí, porque normalmente iso vai acompañado tamén dun aspecto un pouco psicolóxico, teñen vergonza, e tal, e custalle falar as cousas, non? Que iso é importante. Pero mira, parecen tonterías, pero isto tamén é un programa de cociña, pero un programa divulgativo, e gústame o que estás a facer agora e o que estás a dicir. Coidado, que a xente teñe que gustar o seu traballo, E o seu traballo significa respetar tamén a xente que va, non por ser médico eres máis listo ni máis guapo, pero sobre todo, a un rapaz de 15 anos pode cambiar a vida, un comentario chungo. Podes cambiar a vida para mal. Bueno, eu non quero tampouco rifar hoxe. Veña, unha cousa, antes de nada, antes de tal, para resumir esta receita, que imos deixar aquí. Teño esa cebola, vale? Moradiña, aí, bonita. E imos coller o seguinte. Sabedes que me gustan a min os rustridos ben tocadiños, ben tostadiños, ben de todo. Polo tanto, tomate para aquí xa, esa auga ben bonita. Mirad o que facemos, a auga do tomate que me acaba de relar aquí, temos asás tostadiñas, mira, que cousa chula, mira que cores teños por aquí. Isto xa está a piques simplemente para darlle unha cocidiña. Por lo tanto, o que facemos nós é o seguinte, agora, reducir perfectamente estes tostados que tiña xa desas aliñas que estamos agora desglasando con este tomate. E un pouquichiño tamén de cebola morada xunto cos sabores, por suposto, os sabores máxicos desa mariñada, e o que temos que facer agora non é outra cousa que deixar reducir. Un dos trucos, para min, máis importantes é ter un bo sofrito. En outros sitios, salmorreta, dame igual. Aquí é onde xogaremos agora co que che dixen antes, vale? Pero ainda vou deixar secar, vou mirar e canta vou precisar. Deixo tranquilamente isto, así que nós, nun chisclichasqui, vou quecer un pouco tamén ese caldiño xa para que este todo feito. Temos o sofrito ben deshumidificado, vale? Ben deshidratado e acompañamos xa o pouco que nos queda para todo. Chisquilichasqui! E seguimos con esto. O sea, que outro día dixo... Mirade! Aí temos ese sofritiño seco, toda esa auga do tomate, esa cebola medio morada, que tamén colle ese ton máis oscuriño, e sobre todo, esa mariñada, que tiña ese allo, tiña ese comiño, tal. Esto ule a todo e ben. Vale, o que facemos agora é o seguinte. Vale, sempre un chisquillo de aceite, se vemos que está moi seco ao fondo, mirade, isto hai que velo, un chisco de aceite aí, nese punto da ola, collemos a cúrcuma, metemos esa especia aí, quenta un pouco, vale? Mirade, isto xa vai dar cor, perfecto, e cando estamos dando este último toquetazo, viño, vamos, aí. Se quedaba algo no fondo, xa poñemos nós, fora. Lume forte, porque vamos a volver aquí as nosas aliñas. Mirade esta cor, mira esa cúrcuma, como está a facer. E ese ulido que falabas ti da cúrcuma, porque sí, está poñendo aí xa esa historia. Cúrcuma que ten un montón de propiedades tamén. Sí, está como moi de moda. Hai parte de evidencia científica, non? Por un componente, sobre todo, que ten a cúrcuma, que é a curcumina, que ten propiedades antiinflamatorias e vese que pode axudar en enfermidades como a artrite, reumatoide, o lupus, con enfermedades digestivas como síndrome de intestino irritable, a dispepsia, non? O sea, toca un pouco as digestións tamén, con tal, sí. Sí que é verdade que, claro, a dose de consumo é baixa, non? Pois nós, ao final, botas esa culleradiña, pero para varias persoas, a biodisponibilidade é baixa, non? Falamos dos efectos da curcumina, máis que botarlle... De cúrcuma directamente, non? Claro. Sí, vexo que non estás moi cómoda ca moda da cúrcuma, non? No, quero dicir que falamos da curcumina, que son doses concentradas de curcumina. Pero pódese comprar concentrada, eu xa teño tal. E de feito hai unha cousa que seguramente na casa non saiban, Isto é importante. Vale, teño caldo fervendo, xa o apago, fora. Xa está, lume, a cachón. Hai unha cousa importante para min, neste caso, que
a cúrcuma é unha raíz. Vale. Hai moita xente que pensa que a cúrcuma ven en polvo, en pó. Non. Ven como raíz como o xenxibre, como o wasabi, como tal. Entón, hai xente, esa sí que ten bastante máis curcumina. Teño lido que tal, a que vende esa ainda ten menos, xa vai perdendo tamén polo camiño. Entonces, claro, as dose do que fala a xente, deberías comer botes de cúrcuma para que fixera algo. É o que dis, non? Claro, que quero dicir, non, é malo moito menos, pero quero dicir que non esperemos se temos unha artrite que por botarlle cúrcuma ou café como a min ou arroz. Sí, basicamente é por lo que é, vale. É que é importante, por eso vou explicar un pouco, e tamén é importante saber varias cousas, non? Porque, por exemplo, eu escoitei sempre que era como antiinflamatoria. Vale, eso é, que tal, que non ten nada que ver con eso que estabas a falar anterior tal. Sí, é o mesmo. Sí, antiinflamatoria e antioxidante. Sí. Arrociño para dentro, vale. Entonces, eso que eu lía. Pero claro, por eso, por artritis reumatoide, ten todo sentido. Claro. Mirade, aquí, agora, lume, fortísimo, tranquilítame como estamos facendo, vale? Porque vai vir o caldo directamente. E o que facemos, como case sempre, eu axúdome, é nacarar un chisco ese arrociño. Mirade que estimos facendo unha cousa ben interesante, vale? Porque isto sí que hai que sabelo tamén, que é que o arrociño non debe coller moito líquido cando queremos nacarar, vale? Entón secámolo, pero tamén secamos o viño, que botámolo aí, e como está o lume quente, temos todo feito, vale? Así que agora, mira a cúrcuma se fixo ou non, neste caso, para a cor, máis que para antiinflamatorias nin cousas raras, vale? E temos aquí isto desta maneira. O mexunxe, como digo eu, a zaragallada do noso arroz está feitísima. Polo tanto, o que fago eu é acercar a miña cousa bonita para aquí, que é ese caldo que xa tiñamos de polo, e se me colles aquí isto, que senón isto como ten lume, empezamos a traballar desta maneira, mirade. A mollar agora sí o arroz. Vale, empezan os trucos do arrociño, que moitas veces falamos de como calculamos máis ou menos. Mirade, eu, inda que parece que dou puntadas aí ao chou, anárquicamente, non é certo. Vale, eu teño aquí caldo 4 veces máis que partes do arroz. Vale? Vou deixar isto aquí para andarme movendo. Así como cho digo, 4 veces máis. Por qué? Porque sei que máis ou menos isto vaime pedir 3 e media. Depende do punto do que queira. Aquí empezamos a xogar sempre co tema do arroz. Como queres o arroz? Moi seco? Como queres o arroz? Hoxe que está así medio tomada a nosa lidia, un poquinho máis mollado, para que teña un pouco máis de caldo, pois aí empecemos a xogar. Dende 2 partes, depende do arroz, ata 3 e ata 4. Se o arroz ten a nivel estructural máis amilaxe tal e pode aguantar e non se rompe na cocción, porque entonces aí xa morreríamos todos a miñoca, pode aguantar todas ese tipo de coccións, incluso 3 entre 4 e 5 minutos máis, aí, e non moverse, vale, da súa estructura. Falando un pouco así, o chou. A xente que lle gusta son ese punto arroz que é o valenciano, a paella, seco, con un puntiño branco no medio increíble, tal. Se ten que ser así, igual o que che estou a dicir non che vai valer. Pero créeme que se o metes na boca cos ollos cerrados e non sabes que o fixen eu e que lle botei cebola, porque os valencianos que a cebola, como levan? Pois aí estarían perfectos. Aquí, como case sempre, subo o lume é como unha legume, máis ou menos. Lume, aquí, a partir de agora, que meta un ruxe, e eu sigo. Como vos estaba a contar, eu vou ir facendo o seguinte, voume quedar cunha parte de caldo aquí, máis ou menos, como dixen que tiña 4 partes, botarei 2 e media, e xogarei un pouco a ir remexendo para eso de que vaya sacando tamén. Outra cousa que un valenciano non faría. Bueno, esbora a cabeza. Polo tanto, o que fago é ir movendo tamén esas aliñas que xa tiña eu tal, as aliñas son pequenas, metimos unha boa rustrida, casi 8 minutos, polo tanto, non están feitas, pero con esta cocción de 16, 17 minutos que vamos a meter tamén con este arroz, é máis que suficiente, vale? Se vos gustan as aliñas máis pasadas, pois non tedes máis que coller caldo, que tamén valería esta opción, vale? Porque os saibades. E se boto o caldo, que xa o fixemos máis veces, se boto o caldo, fago unha cocción curta, imagínate que non tes caldo, para, trucazo do estache bo. Se non tes caldo de polo e tes auga, das unha rustrida menor a esas aliñas, por exemplo, a lume un pouco máis forte, tostas a pel, vale? Esa codia, deixas despois meter aí e metes o auga co rustrido, vale? Auga só. Deixas cocer 20 minutos, sacas ese coláxeno para a auga, tes un caldo inmediatamente feito. Estou explicándome ben? O caldo faise directamente tamén con a carcasa de polo, non? Pois neste caso sería con as as. En esa auga, que xa está medio cocida 20 minutos, botámoslo arroz e faríamos tamén un arroz, ou a inversa, neste caso non o nacararíamos, e a diferencia, Iván, cal sería? Pouca. Somos sinceros, pouca. Se o arroz é bo.
se o arroz é malo, e mira que o digo varias veces, e cal é o malo e o bo? A mí non me pagan as marcas. Cando ven unha marca que poña aí tal, eu direi, esta se é boa, senón tampouco direi, vale? Pero como non me pagan tal, por agora non vou falar de unha ou de outra. Pensade, xogade, collede un, facedeo, collede outro, facedeo, 4 ou 5, xa veredes como este sai un pouco mellor co outro. Pois ese é de mellor calidad. Ou polo menos é o que ti lle colles o punto. Mirade, agora, moito coidadiño, que digo sempre, co tema do rustrido ben seco, de toda esa graxa, ese coláxeno, se o caldo queda demasiado trabado, despois tamén fai esa capa, esa codia, e hai que ter cuidado ca cocción. Agora que está a pelouros, baixo o lume, que é o máis importante, e collo desta maneira. Un pouquiño máis de caldo, vou regar, e agora sí, señoritos, na casa, señoritas, todos postiños, porque en 12 minutos eu vou ter este arroz feito sí ou sí. Chisquili chasqui! E de seguido voltamos cun meloso de arroz de aíñas. Hoxe cociñamos arroz meloso de aliñas de polo adobadas. Comezamos metendo as aliñas de polo nun cunco xunto con sal, pementa, comiño, pemento doce, aceite, un chisco de vinagre, allo picado e remexemos para tapar a pel con film, deixando na neveira un mínimo dunhas 3 horas. Con mariñado feito, dourámolas nunha tarteira un par de minutos e reservamos, engadindo agora a cebola morada picada xunto cos tomates relados, deixando que reduza o seu líquido para máis tarde incorporar un chisco de cúrcuma, un pouco de viño branco e volver a engadir as aliñas remexendo o conxunto. Chega o momento de incorporar o arroz, nacarar un par de minutos para ir botando o caldo quente aos poucos, deixando cociñar uns 15 minutos. Así que chama a familia e que comece a papatoria. Arrociño que te criou, Ademais, deixei no molladiño como che dixen, para ese catarriño. E nós, na casa, xa sabemos, unhas aliñas mariñadas do día anterior, inda mellor, pero senón tampouco pasa nada, 4 ou 5 horas. Un bo rustrido e un arroz, como sempre, con moito amor, para facer o arroz melosiño caldoso de aliñas mariñadas. Do Estáchevo. Aburiño!